xa que estamos en ano xacobeo, pois que mellor que un libro sobre o camiño dirixido pois, aos máis pequenos. O Cumio ven de publicar un libro titulado Bo Camiño Peregrino, é sobre o camiño francés, e aparte de irnos indicando as distintas etapas polas que transcorre, pois trae cousas como a mochila do peregrino, no que nos explica o que cada peregrino debe levar para facer o camiño, vai recorrendo cada unha das etapas, pero sobre todo, aparte de ir coñecendo por onde transcorre ese camiño, temos que ir fixando nas cousas, porque ao final trae unha serie de actividades para saber si estivemos atentos, cousas que hai que buscar en cada unha desas etapas. Mira, por exemplo, pois as dúas Marías, hai que buscar onde estaban as dúas Marías aquí neste libro. E trae tamén unha pequeniña historia para que os cativos se fagan unha idea do que o Camiño de Santiago.